varios profesionales, con arquitectos e con técnicos do Sergas, e mañá teño unha reunión co delegado da provincial da Xunta de Galicia, vale, para ver si definen dunha vez o que se necesita de espacio. Temos plazos e orzamentos do futuro centro de saúde. O prazo comprometido polo presidente da Xunta a licitalo é comenzar a súa execución no ano 2022, é dicir, po ano que ven. Ten o señor alcalde folla de ruta clara para dotar o Carballiño de centro de saúde que precisa. A folla de ruta ben marcada pola Consellería de Sanidade, que está avaliando a posibilidade de ampliar ou facer un novo. O Concello está á espera de que tomen esta decisión para adquirir os terrenos e poñelos a disposición da Xunta. Cal é o proxecto para rematar a fábrica do papel? O proxecto consiste na creación do Museo do Papel de Galicia, para que xa foron solicitadas a colaboración da Xunta de Galicia e do Goberno Central. Hai plazo para a súa finalización. O plazo marcado polo Grupo de Goberno é telo rematado neste mandato. Hai orzamento para desenvolver o proxecto. Si, hai comprometido orzamento no ano 21, 22 e 23 para rematar o proxecto. Espazo común. Sí. Empecé con... Sí, empeza polas últimas, vale? No, digo por las que metiches recentes. Digo... Sí. Pero despois as... No, despois paso por escrito. Vale. Sí, pero quero decir, eu teño máis cousas. Xa, pero entraron onte, Sofía. Pero que non máis resposta non quero decir que non as poida facer. Ora xa non se fan inboche no pleno. Claro, é o que planteaba, por eso decía... No, fai inboche, pero, bueno, é igual, pode recordamos que creo que é o lógico, porque despois non sempre poderá responder vostede a todas, e que os voceiros as pagamos, e vostede as que teñan... No, os rogos non se responden. Os rogos son rogos, Os rogos... Pero hai que lelos, hai que darlle lectura. Ah, vale. Bueno, vale. Queredes primeiro respostar e despois... No, leo os rogos. Perdona. Claro, que cada voceiro... Meto os rogos, perdona, sí. Ben, solicitamos que se limpe e se faga un mantenimiento. Perdón. Voy. Sí, no, tens razón, perdona, Sofía. Non me dá conta. No. Como si queredes facer as preguntas e as respostas e depois facer... No, é mellor así que vamos por grupo. Claro, por orden. Para que non me daba conta dos rogos. Vale, solicitamos que se limpe e se faga un mantemento periódico da ponte medieval de Veiga polo estado de abandono no que se atopa e a falta de mantemento, así como todos aqueles, elementos singulares do Carballiño que necesiten mantemento, que son todos. A ponte de Toscaña xa solicitamos que se limpara e se pintara, respostaronnos que esta ponte dependía da Deputación, apuren a solicitude porque o óxido está deteriorando a ponte, vai caer, e entón, así aforramos cartos. Hai varias queixas ao respecto do traslado de información que se dá no Servicio de Recadación, concretamente, sobre o imposto da plusvalía municipal por herencia. Entón, solicitamos que a información... Estuvo a cidadana comigo e xa yo transmitín. Vale. Pois eso, solicitamos que a información sexa máis clara e que este de máis fácil acceso tamén, porque comentaban que era bastante difícil acceder á información. Vale, hai algo que son urxentes. Tomaron algún tipo de medida no parque infantil polo escalón, polas medidas de seguridade. Rogamos que, sexa o máis rápido posible. Igualmente que a fachada do conservatorio, que... Xa está licitada, Vale, tamén. Despois, con respecto á rotonda da Rúa Ourense, tamén a visibilidade, porque é unha rotonda bastante conflictiva, si se poden eliminar os contedores. O proxecto da Nacional 541 que teñen pendiente con Fomento pola seguridade, a iluminación e demais, canto antes poidamos ter resposta de Fomento, mellor, e as estruturas da Baixada Flores das árbores xa fixeron algo. Eso xa lle comentei, esa teñen un problema que é que o árbol comeu a estrutura. Claro, pero se toparon algún tipo de solución... É difícil, quer dicir, ou cortalas ou cortar a árbore.
Pero cortar árbores... No, claro, no, algún tipo de solución que non sexa tan radical. E rogamos que se siga solicitando á Deputación que mellore a recollida do lixo, que todos os colectores de reciclaxe teñan un vaciado máis periódico porque están desbordados e o horario do punto limpo é un horario moi reducido. A xente queixase e pide que se amplíe este horario porque de 12 a 2, pois tanto para os constructores como para calquer usuario que non ten disponibilidade, non? E despois o problema, o grave problema é que, claro, a xente chega ali e despois, pois, o mellor non volve á hora do punto limpo e polo camiño, pois, xa sabemos o que pasa porque o rural está pedindo que non sexa escombrera. E nada máis, moitas gracias. Gracias a ti, Sofía. Ben, decíame, alcalde, logo que comece polas novas, non? Polas que son recentes. Sí, son 6, non? Vale, bueno, o que no documentación que lle pasamos, as solicitudes de documentación non as vou ler xa, é para que vostede as teña, e xa nos dixo que fóramos falando con interventores secretarios. Sí, non, vamos a ver, é con todo que é do polígono do... Sí, o tema do comunal de Arcos. Sí, é un pouco, olles, porque eso está en 1000 caixas. Claro, pero se quere denos acceso ao arquivo, buscámoslo. Non, que vos lo busquen, pero quero dicir que está moi... Vale. Cada parcela que se vendeu, cada parcela está nun expediente. Entonces, bueno, quero dicir que é un tocho. A primeira non temos información, a dos comunales. Quero dicir, basicamente hai que pedirla toda en... No distrito, sí. Home, temos puntual, temos algo de pena cobertoira, vale, porque onde hubo expedientes? Os máis recientes. Onde hubo expedientes que teña que ver o Concello, vale? Vale. Pero quero dicir todo o que son os comunales. O que é documentación, xa digo, non pensaba incidir porque era para que tuvera vostede, para que supera o que temos pendente dende fai tempo, e xa iremos, bueno, pues pouco a pouco a ver se podemos ir tendo acceso a eses papéis. Con respecto ao que son robos e preguntas puramente ditos, a primeira pregunta é quen acordou pintar primeiro e bachear despois na Rúa Carreira. Bueno, o pintado da Rúa Carreira responde a unha proba de mobilidade e reforzo da seguridade dos peóns. Si se fixan co cambio de lado salese moito millor do que a de correos e o propio peón, o propio conductor ten moita máis visibilidade se ven o peón. Básicamente, esa rúa vaise remodelar, vaise levar a cabo, bueno, temos un problema moi grande de encharcamento no principio da rúa, enfrente aos callos, ali nas peluquerías, aquelas que sempre que chove, co cal vaise abrir, meter as pluviais para levarlas limpas e proceder ao asfaltado e o bacho que se fixo ahora, bueno, foi tapar as funchancas máis molestas porque si se dan conta sigue quedando, está moi irregular e moi deteriorado. Sí, o que chamou a atención foi eso, que se fixera ao revés, non? Que primeiro se pintara e despois se bacheara, cando lógico sería, pois primeiro o bacheo e despois o pintado, porque quedou asfalto por riba da pintura, pero bueno, esa era a cuestión, pois entonces xa sabemos que hai intención de volver a retocala. Vale, este é un problema bastante recurrente, pero este ano xa estamos casi en agosto. Fixos algunha xestión coa DIF para a limpeza da maleza do entorno da vía, ao seu paso polo Carballiño? Sí, remitiuselle no mes de abril o escrito, como a calquera veciño solicitando que procesen a limpeza do entorno, e é verdade que pois habrá que xa iniciar un proceso moito máis sancionador e moito máis estricto. Eles dixeron que o iban facer, que o fan sempre, pero que veñen un pouco seguindo a línea, unhas veces empezan nunha esquina en Lalín e outras empezan en Ourense, vale? Sí, pero bueno, co que aforran quitándonos cousas da estación, non podían poñer unha persoa, porque estamos como estamos. Nesa zona tamén se está previsto, pregúntanos os veciños, arranxar as fochancas que hai na Rúa Testeiro. Hai algún plan para esa rúa? Bueno, a Rúa Testeiro, como sabe, vai inteira. Vai saneamento, vai... Pero vai nesta candada de licitacións, vai metida. Para semana abriremos os lotes. Van beiras rúas, vai abastecemento e vai asfaltado. Vai a quedar unha rúa... Perfecto. Nova e renovada. Indo a eses mesmos tal, a pregunta é, sacáronse os lotes dos asfaltados por 1.300.000 euros, pero falta o 7. A pregunta é por qué, e despois na seguinte pregunta que xa van enlazadas é se nese lote 7 está a Rúa Ourense, na que os veciños nos piden encarecidamente que se faga algo. Primeiro que se cumpla o compromiso de licitar e de facer unha obra como Deus manda, pero despois hai que ver esa rúa como está de ervas, como está as beiras rúas, é dicir, está intransitable en algunhas zonas, e os veciños piden xa que se cumpla o que se acordou
acordou. E a outra pregunta, pois, a mesmo, se nese lote 7 está ou a Rúa Ourense ou a Rúa Saleta. No 7 está a Rúa Saleta. E por que non se sacou, alcalde? Non saliu porque non temos ainda os permisos necesarios de todos os veciños e evidentemente, sin ter os permisos non podemos quitar a obra. A intervención non nos deixa por un lado e por outro tampouco ten sentido. Que dicir, a obra vai a o lote 7 son 180.000 euros e é a totalidade da beira rúa. Que pasa? Que hai ahora algúns veciños que non... Pero entón o lote 7 sería só a Rúa Saleta? Só a Saleta? Sí, en canto a Rúa Ourense, xa temos autorización de unha parte dos veciños da marxe en direita, que é importante que nos vai a permitir a autorización para ir a línea que marca o plan xeral. Xa falamos con algúns, estamos falando con da marxe en esquerda e tan pronto teñamos eso pechado. De todos modos, o proxecto xa está prácticamente rematado por o arquitecto municipal e remitilo, xa vamos remitir a hidrográfica pos permisos, porque sabedes que aí é un pouco que falábamos no Carrás, hai que cruzar o río por debaixo e levar todo o que é o 25 de xulio, que baixa polo Albi e vai salir aqueles prados e todo o que ven dende a altura máis ou menos da gasolinera do Piteira, que é onde hai un cambio. A gasolinera do Piteira ven pa aquí todo, vale, e do Piteira xa vai a Rozonda, que... Entonces, bueno, básicamente é un problema similar. Vale. Xúrdeme outra pregunta, que si é verdad que non está aquí, pero a colación do que di vostede que está rematando o proxecto de arquitecto municipal. Non había un proxecto feito por un arquitecto externo para iso? Básicamente o proxecto de ingeniero e era o estudio onde se centraba, era no estudio das augas e da... O que se encargou fora? Sí, a parte. Vale. Non era para a urbanización, para o proxecto? Bueno, tiña algo de urbanización, pero o que aproveitamos e o que realmente, porque aí sí que non temos, quer dicir, aí pensade que se fixo un levantamento topográfico, un estudo do nivel o que iba o sumidoiro o colector xeral para ver se daba e onde daba, en que colector tiñamos que coller. De feito, temos que ir coller a onde máis abaixo de onde sería o máis fácil e o máis barato collerlo, porque non dá conta. Ben. Bueno, pois agardo que os veciños da Rúa Ourense que están preocupados... Estuveron comigo aquí. Reuníronse con vostede últimamente, sí? Estuveron aquí, sí. Vale. Sí, de feito, sobre o proxecto inicial había cousas que non lle gustaban e que prefiren eliminar. Perfecto, pois eles están informados neste caso. A sexta pregunta é se se remiten ao resto da administración os acordos tomados en pleno. É dicir, cando un acordo que se trae, que se aproba, inclúe dar traslado á Xunta, a Deputación... Sí, eu entendo que sí, pero tamén entendo que debemos dar un retraso importante no sentido que xa vedes que as actas a veces tamén chegamos tarde, pero bueno, hai vontade de remitirlos. Evidentemente, sentarémonos con técnicos, con técnico encargado de eso e miraremos. Vale. Bueno, eu por lo nacho. Sí, veña. Nada, eu doulle caña. Teño dúas que non estaban incluídas que, bueno, xa sabe o que quedamos, pero xa intento que sexan as mínimas. O problema vamos a ver, hai un problema que a luz en Fonte Antiga. Por que se decide poñer nunha determinada situación non hai ningún farolas? problema. Había unha luz que iluminaba a unhas escaleiras e a un callejón interior e o que se fixo foi engadir outra para a plaza. O sea, engadiuse unha máis, non? Unha maior, efectivamente. E agora engadiuse unha para a plaza, que enfoca a plaza. Non, é dicir, cambiouse a que estaba po interior para a plaza, e cando veo agora o señor, pois dixo que ya repuxéramos que non daba metida a chave. Vale, repuxose para entón a plaza agora quedou sin iluminación. Non, a plaza quedou. A plaza queda iluminada. Claro, vamos a ver, cambiárase de dentro para fora, para a plaza. Sí, estaba dentro, pasouse para fora. Deixouse a da plaza, non é que se quitara da plaza e volver a poñer para dentro. Puxos a maiores unha para dentro para o señor. Vale, hai unha maiores, vale. Hai unha maiores, quedamos con eso. A outra pregunta, como se argallou para darlle 17.000 euros ao Rally de Ourense? Porque chama a atención que antes aquí falábase das escolas deportivas que hai e tal, e, por exemplo, a escola de ciclismo, que non é municipal, que é dun clube, ese clube recibe 4.000 euros para todo. Para a escola, para organizar eventos, ahora mismo teñen que facer incluso probas COVID cada vez que compiten, e reciben 4.000. En unha semana prácticamente ardellouse para darlle 17.000 ao Rally de Ourense. Bueno, xa viña atrás, xa estaba comprometido. O expediente fixos en 4 días. Sí, bueno, había que facerlo antes de facer o Rally, evidentemente, senón non lle podía dar. Entendemos que é interesante para promocionar a economía do Carballiño
os restaurantes nótano e entendemos que, bueno, que é un aliciente económico. A conclusión nesto é que o centro comercial aberto, que abrangue 90 comercios, dan 6.000 e a realidade a 7. Imos ás preguntas logo, vou ser rápido, vale, alcalde, que eu creo que as maiorías... No, además que nada, pido polo secretario. Cando se vai repoñer a Marquesiña do Barón? A Marquesiña do Barón, pois... xa se remitiu un escrito ao Consello de Infraestructura solicitando a reposición de dita marquesina que se atopaba nun estado deplorable por terlle caído un árbore en riba, motivo polo que foi retirada. Entonces, tan pronto non é unha que dependa do Concello, sino que depende do transporte da Cotó, vamos. Cando se van a arranchar os baches do Freixo en Partovia? Neste momento a Brigada de Obras atópase bacheando distintas parroquias do Concello, procedendo en breve a facelo o propio co Camiño do Freixo. Vale. Aquí hai un camiño que o veciño insiste en que vostede en Souto de Piteira que vostede se comprometeu a asfaltar, vostede creo que dixo que non se iba a asfaltar, un camiño en Souto de Piteira, camiño que baixa polo medio do pobo, non sei se dá conta. Ese sí, non, sí que... Vais a asfaltar? Vale. E cando? Que é a pregunta realmente. Cando lle toque. Cando lle toque, vale. O problema do saneamento de Bagarelas, alcalde? Bueno, os técnicos, Sergio en concreto, está redactando o proxecto e elaborando o expediente para proceder á expropiación do tramo que falta para permitir a conexión dos veciños que se ven afectados. Non tratouse por todos os medios de chegar a acordos amistosos e non pudo ser. Non é posible. Bueno, pois entón hai que actuar, claro. Xa está redactando. Vale, o sea que Sergio está redactando o proxecto de expropiación. Penso que prácticamente xa o debe ter. Había aí un tema que nos facilitaba o tema, ya que pasaban uns cables de Fenosa, que o mellor xa teñen direito solo polos cables. Vale. Estamos mirando a fórmula máis. Aquí colouseme unha que é un acceso ao expediente que é o do tema do muro de Vilar de Veiga, xa o incluímos no... Vale, o acceso ao expediente de contratación de obras, xa o incluímos no outro. Fixéronse modificacións para os días de feira na Praza Irmáns Prieto, é dicir, no Colexio das Monchas. Hai un plan de seguridade para o colexio en caso de... Bueno, iso xa contestáramos, non sei se fala Sofía, vale, falarase campa, falarase co tal, e si, evidentemente apartáranse un posto que por cuestións de seguridade de COVID, non? Entón existe un plan, non, digamos? Xa se fixo, un plan de contingencia por subir algún... Eu creo que ya contestáramos a Sofía ou a Ricardo. Xa anoto e así xa tacho. As que levan resposta concreta. Esta creo que tamén a plantexou Sofía, creo que xa respostou. O Parque Infantil de Alameda adaptouse a normativa de seguridade. É dicir, cumpríronse todos... Enviáronse todo o que solicitou a Valedora do Pobo, que eran as fichas dos xogos, vale? O sea, que cumplían a normativa e puxose, olles, o da Plaza do Emigrante, as dúas vallas esas cruzadas para tratar de reducir, olles, que un rapaz poida sair correndo. Vale, aí xa comentamos, hai un charco enorme que se monta na rúa Carboeiros, sabe cal é, non? Sí, vamos, por debaixo da Agrostevez, para entendernos. Como ben saben, vaise a abrir e a proceder a apertura da rúa Costa Rica, con saneamento, pluviais separativas, e xa vai asfaltado esa zona. Carril bici, asfaltado, e vai coa Costa Rica. Evidentemente xa se recolle esas augas. Perfecto. Bueno, hai aquí diferencias de criterio co tema do poste da esquina de Curros Enríquez. É certo que depende de Fenosa agora mesmo, non? Eso sí nos comentaron, pero hai que darlle caña a Fenosa porque eso está aí impedindo accesibilidade, afeando. Nos encima de Fenosa estamos é un tema que xa o contestáramos tamén, penso que a vostede. Sí, pero a contestación era que se fixera un trámite, pero claro, o trámite xa o fixemos tamén dende aquí, vale, xa se lle mandou. E, bueno, pois falarei co propietario, vale, da casa, a ver como está o tema e pola nosa parte, olles, chamaremos a Fenosa e daremos de caña. Non, é o Concello que ten que darlle caña a Fenosa. O propietario Fenosa non lle vai facer nin caso. En todo caso será o Concello porque é vía pública. Eso está na vía pública, non está na propiedade. Se non cubre o expediente e o que ten que cubrir, evidentemente... Pero é que o que non entendo, porque eso está na vía pública. É dicir... Bueno, está na vía pública, pero... O que é enterralo e sacar o poste é unha cuestión de podía levar o poste para atrás, sabes? Eso teno que pagar o propietario. Vale, non, creo que non é un problema de pagar ou non pagar realmente, pero bueno, o problema é que Fenosa neste caso non, vamos, aquelo non está... Con Fenosa xa falamos hoxe, o propietario consciente e volveremos a chamalo. Hai Fenosa e hai Telefónica, hai dúas.
Si non, hai algún mes. É un lío bastante máis complicado. Pero bueno, mandarllos quitar, é dicir, senón o Concello non... Vale, mocións, catalogación de edificios abandonados. Fíxose algo? Ibas a facer un convenio co Colexio de Aparelladores ou para catalogar? Non, fíxose, xa fixemos neste momento, está catalogada prácticamente a totalidade das casas abandonadas ou ruinosas que hai no barrio de Flores. Iniciamos xa ese expediente. Pero o de Flores xa estaba, alcalde, non? Cando se fixera o proxecto de recuperación de Flores, eso xa estaba. Non, pero bueno, ahora catalogadas, buscando o propietario, dirixíndonos a él, etcétera. E despois, olha, estánse facendo moitas expedientes en distintas parroquias do rural, sobre todo aquelas que ofrecen perigo de derrume, que son moitas. Bueno, que non hai que irse, hai na zona dos 4 camiños... Sí, Nacho. Na zona dos 4 camiños hai un par de casas en estado lamentable. Paso vos despois por escrito esta vala, Adolfo, un pouco para Nacho. O que? Digo, paso vos por escrito as outras, ou farmas no próximo pleno. Vale, bueno. Digo, levamos 14 ou xa, ou 15, non? Claro, que son as pendientes. Bueno, xa, pero... Bueno, vale, nada, se o secretario ten que marcar... Non, meu é por él, a mí dame igual. Non vamos deixar o home sin vacunar, pois nada. Eu digo porque ten que ir... Quedan pendientes. Ten que ir vacunar a Coruña. Quedan pendientes. Eu tirei respostadas teñas, oiches. Non pasa nada. Facemos o inteiro pleno. Se hai algún urxente, xa lle darei unha chamada para... Moi rápido. Empezo por as que estaban presentadas xa na comisión. Acabou o prazo para a solicitud de axudas COVID. Cantas se presentaron? 215. 215. Sí, a día de... A pregunta era se estaban satisfeitos, digo, porque había presupostados 300.000 euros, cun máximo de 1.000, está claro que non se vai cubrir a dotación presupostaria, non? As solicitudes, evidentemente, reducíronse no sentido de que na convocatoria anterior o número de actividades que se viron afectadas polo peche era moito maior que polos peches dictaminados pola Xunta, era moito maior, e nesta ocasión pois foron menos actividades, co cal, bueno, podía ser... Son as bases máis restrictivas, dito así, vale. Satisfeitos estaríamos de que ojalá non tuveran que pedir ninguna axuda porque a economía iba ben e porque... Mire, o do Centro de Saúde xa me contestou. Houve algunha novidade sobre a ampliación do cemiterio por particulares? Sí, xa requeriron información puntual e sectorial. A sectorial basicamente patrimonio, vale, polo tema da Iglesia tal e cual, e, bueno, e outros, sanidade, etcétera, e viñeron aquí a informarse e xa están en vías de solicitar os diferentes permisos sectoriais para executar o proxecto. Vale, aquí aprobouse a construción de columbario na parcela do cemiterio civil dentro do que é o cemiterio parroquial, non? Pódeme dicir concretamente onde se ubican os terreos do cemiterio parroquial? Sí, basicamente a marxen esquerda da iglesia é onde se enterran os pobres de solemnidade, os transeúntes descoñecidos ou que non teñen familia, aquela rapaza que se afogara na piscina, acordadevos, ou xente que non ten onde enterrarse, non hai que nos reclamen. Sabe, as dimensións? As dimensións son 300 metros cuadrados aproximadamente, vale, un pouco, igual son 310, pero ponlle 280 útiles. A idea son columbarios, vale, e collen moitos, claro. Cóstanos que recibiu queixas dos veciños de Toscaña por continuas averías na traída de agua. Falo da zona que está por detrás da Ford. Sí, eu entendo que falamos da urbanización Maneiro, non? Sí. Ben, é un tema que o problema fundamental é que hai un abastecemento de auga que non dá cabida para a capacidade de casas que se poden construir ali. De feito, nas últimas casas xa exiximos para dar a licencia que teñen que meter o saneamento e o abastecemento de xeito individualizado, non poden tirar da rede que existía, porque non dá. E cando se tira hai que meterlle presión e rompe. Entón somos conscientes, e máis, a urbanización da parte de arriba, non sei se vos dades conta, o que non está, xa exiximos, olles, un novo saneamento e un novo abastecemento, si queren que lle demos licencias e que lle aprobemos os, porque non hai... Entón, si somos conscientes, estás estudiando o problema, vale, un Diaco xa estudiou e todo pasa por dous problemas. Un problema de saneamento, pensade que todo eso pasa por debaixo da ponte de Toscaña,
Antes era Toscaña, o que é Toscaña, pero xe é a urbanización de arriba da Saleta, a urbanización Maneiro, bueno, entonces evidentemente hai un problema de diámetros e pasa o mesmo que a auga. Pasa unha sección que hai que aumentar porque están todo Dios tirando, é dicir, meteunos das primeiras casas. E claro, o sea, tiran para arriba e entonces si somos conscientes e si estamos traballando no tema, vale? Vale. Preguntas que non estaban que xurdiron despois da presentación deses por escrito. Si se pediu para este ano a Escola Taller, en que estado está o expediente? Está, sí, eu creo que non la van a conceder, pero non o podo afirmar con rotundidade, hasta que o vexe. Pediuse a subvención... Os informes que teño da Xunta son positivos e que... Vale. Pediuse a subvención para a biblioteca do programa Ler Conta Moito. Solicitouse, concedeuse? Sí. Esta é unha cuestión importante que tivemos coñecemento estes últimos días. Temos noticias de que o Ministerio de Industria denegou a declaración de interés internacional para a festa do pulpo. Ainda se está no trámite, non? Estáse tramitando a día de hoxe? Sí, sí. O que me está dicindo é que o Concello de Carballiño non recibiu unha notificación dicindo que se denegaba. Non se recibiu? Sí, para nova hai que presentar novos documentos. Un requerimento de nova documentación. Un requerimento de nova documentación. Vale. Como? Bueno, solicitaremos eso para ter acceso, porque é un tema preocupante. Os rogos, vou facer moi brevemente. O cemiterio parroquial encontrase moitas rosetas levantadas, eso dificulta o acceso da xente que visita o cemiterio, pero tamén dos veciños de Señorín que teñen que traspasar polo cemiterio. Sei que é un cemiterio parroquial que debe ser responsabilidade da parroquia, pero hai que tamén unha certa responsabilidade por parte do Concello tratar de arranxar estas deficiencias. Tamén no cemiterio atópase un panteón que, según reza Nil, pertence ás Hermanitas dos Anciáns Desamparados, que é un panteón con moita capacidade onde se enterraban tanto as Hermanitas dos Anciáns que estaban no asilo como... Ten sótanos. Ten sótanos, son moitos. Gustaríanos que se averiguara cal é o estado, unha vez que as Hermanitas marcharon do Carballiño, se iso hoxe é propiedade do asilo, do patronato municipal, ou se se pode chegar a algún acordo, porque si sería interesante, son moitas prazas que están ali libres e que se podría mellor facer algunha actuación. Será da fundación. É que ali fora pon da congregación. Non sei se é da congregación ou se é do asilo. A verdade non. Eu me imagino que o seguirán enterrando ali, non? Vale, iso agora, claro, antes sí, porque antes era un pobre... Antes enterrábase na parte de arriba, e na parte subterránea moitos dos usuarios... O tramo do paseo entre Río Bañiño, o tramo do paseo do río entre o Bañiño e a carretera de Ixo está sin cortar a maleza, que se leva a cabo eso. Pedimos aquí que o tema dos volardos estes verdes que se colocaron, que se estudie a posibilidade de retiralos e anchear as aceras, porque eso é algo definitivo e eso, entendo que os volardos é unha cousa temporal, non? Paso de peos na zona de Iglesia Vella. Xa presentáramos tamén unha moción para que estudiaran todos eses pasos de peos, pero é especialmente perigoso o que está en Cesario Tizón, máis cerca da carretera de Señorín, porque os coches que van por Cesario Tizón non ven os peos que veñen da parte de arriba, non? Buscar unha solución ou cambiar o paso de peos de sitio e facelo máis seguro. E nada máis. Nacho.